Boas, Andrea Branco, que tal estás? Boas, Ana San Fernando, ti que tal? Pois mira, eu veño hoxe cunha ventolera na cabeza porque de verdade que horrible chegar hoxe ata aquí. Collemos o bus, retrasouse o bus, despois un vento terrorífico. Si, sucesión de malas decisións ou malos Un horror. acontecementos, Un non sei, a verdad que Pero ben, un challenge hoxe pola mañá. pero ben, todo ben, sí. Sí, a verdad. E ti? Ben, e dicir que levanteime así enerxética. A miña voz non tan enerxética como a min, sabes, foi Bueno. como un pouquiño por detrás. Bueno, vai por trás. Deixote o brebaxe meu se queres. Veña. Bueno, Que che parece se rompemos a cuarta pared? venga, rompemos. Sí? Rompe ti hoxe. Rompemos. Aquí comeza, dima que. Moi ben, pois estamos como sempre en Sala Ártica, Avenida Beiramar 113 de Vigo. Como sempre agradecemos moitísimo que nos cedan este precioso espazo para este programa. Que vimos en Ártica? Pois Para a mira, próxima vou semana. a consultar a chuleta Veña. porque os días 23 e 24 de novembro estamos de estrea. Precisamente Ártica Cía estrea o seu novo espectáculo no ciclo comediártico Non pasarán. Temos unhas ganas de vela e que tendes que vir vela. Trátase dunha peza que ten texto de Tito Sorei e Vanessa Sotelo. A dirección é de Tito Sorei e que tedes que vela. Sí, sí. Tedes que vela. Así, simple e llanamente. Vida vela. E os días 30 de novembro e 1 de decembro visítanos a compañía Provisional Danza de Madrid con Seguimos Enteras. Eu teño que dicilo, sinto, porque son do mundo da danza, tendes que animarvos a ver danza que é increíble. Home, é que como non? Como non o vas dicir ti e como non o vou compartir eu, que son fatal bailando, pero que me encanta ver Bueno, encántame ver a xente que sabe bailar. No. Bueno, e hoxe temos con nós a xentiña moi especial, non? Moi interesante, Sí, ¿no? temos a Colectivo do Flow, bueno, unha parte de Colectivo do Flow, que é un grupo de recente creación que ten unha particularidade moi especial, non? Porque nós en teatro sempre dicimos que ningunha función é idéntica á anterior. E Sí. iso é verdade, non? Sí, é certo, pero no caso deles ainda van un pasiño máis alá, non? Porque ofrecennos noites de improvisación que só podes ver unha vez, é dicir, son irrepetibles, ademais con a comedia bastante Sen filtro, non? sen filtros, sí, Sí. para así decir. E a parte, por se non fora pouco a cousa, é que os seus componentes vanse rotando. Entón, é que nunca vas ver o mesmo, porque nunca vas ver nin as mesmas persoas, nin o mesmo espectáculo. Non? Entón é irrepetible. Correcto, ademais son 7, como as notas musicais, como os días da semana, como os chakras que temos no corpo. E hoxe, bueno, só temos aquí a 2, pero vaya, que 2. Sí, sí. Que 2, que 2. Increíble. Pois, peña, vamos xa con eles. Salve o máis xocoso, o máis chispeante, o máis rompedor, Sergio Alfonso Agra. Benvida! Que 2, xa dicíamos que 2. Pois ainda falta un. Salve o máis chistoso, o máis inxeñoso e o que máis axuda a todo, Pedro Placer. Salve, Colectivo do Flow, mestres da improvisación. Que tal? Como estades? Moi ben, Graciñas por Bueno, o convite. estaba descontando aí un pouco aí off the Sí. record que viñades hoxe cun... Como era o tema do camión que traíades hoxe? Sí, bueno, viñamos en carretera, en conducción, e sabedes ben que fai un tempo fermosísimo para ser Galicia. Maravilloso, sí, verdad. Nada, viñamos competindo, pero no, con un camión en paralelo que nun lateral levaba a palabra escrita crack. Entón xa eso xa demostraba o que Claro. era o fulano, o condutor, Sí. que iba fumando un purito, non? Sí, Un sí. crack, un Iso fenómeno. dalle toda a sí. comedia xa o día, Sí, non? sí, Xa sí, está o sí, día sí, feito. sí. Temos Momento todas as escenas personaxe, xa. No, Inspiracións. vaya Inspiración para hoxe, peligro. porque hoxe estades... Vaya Sí. peligro na carretera, amiga. Bueno, Qué maravilla. Moi Para empezar ben. o día parece estupendo. Sí, pois para en seguir o tensión día. e concentrado. para seguir o día, nos aquí sempre a toda a xente que ven lles propoñemos un reto, un desafío, non sei se vos sodes supersticiosos ou non. No. Vale, Sí. pois que maravilla. A ver, nós sempre propoñemos a xente que ven que diga Macbeth 3 veces. Claro. Como Beetlejuice, non? Sí. Vale. Sí. Non vai a aparecer a... Bueno, Non sabemos, porque aínda hai pouquiño soubemos que por Ártica pasan cousas, que hai Sí, fantasmas, que hai unha vos. fantasma. Sí, correcto. Macbeth. Macbeth. Ben. Pero non a vez. Non pasou nada. Pero era a vez ou... Bueno, pero podes no, repetilo claro, para tentar claro. aínda máis Sí. a sorte. A pois vez facemos Macbeth. un Se estades Macbeth, suficientemente Macbeth. valientes, Pero Veña. es eso, sí. adiante.
Vale, veña, va. Entre os dous, 6. E outras Cada 6 que un 3, dixestes, no, sí. 12 xa. Se non aparece hoxe, non aparece Non, nunca, claro, ese é o espírito. Vale, veña. Veña. Macbeth. Macbeth, Macbeth. Macbeth, Macbeth. Macbeth. Estupendo, Bravísimo. Creo que foron os que máis ritmo lle puxeron, sabes? Totalmente. Sí, Bueno, é que a comedia, claro, xa sabemos que é ritmo puro e claro. vos niso estades sembraos. Vale, entón, ti decías que non era supersticioso, ti sí, pero o mellor tedes así algún rito, algo que fagades antes de sair a escena, algunha desas cousiñas, o que vamos xestando así un pouco co tempo. Sí, eu teño un rito que consiste en escoitar hardcore japonés mentres fago flexións e despois medito un ratiño ca banda sonora de Como entrenar a tu dragón. Sí, ese é o meu rito. Que guai. E doulle patadas ao chan. Bueno, moi específico, Sí, estupendo. sí. É que cada ritual destes é único. Sí, a verdad que sí. Mira que eu non sou supersticiosa, pero a min encanta me escoitalos. Isto é unha cousa. Eu tampouco e aínda así, aí estou. Claro, eu son super supersticioso, nunca super, pero non fago nada. Ese o meu rito é xusto o non rito. O non rito. Vai por dentro todo. Estupendo. A procesión vai por dentro, xusto. Genial. Entonces mira un pouco así en 45 grados o chan e pouco máis. Eso, vale. Xa está, xa fai ben. É que non hai que pedirlle moito tampouco. Bueno, No. respecto á superstición, como xa igual xa che protexe. Claro. Claro, é que xa Claro. levo tanto da casa que cando chego ali digo, para que máis? Pensando outra vez a Macbeth, que sempre nos acompaña, cal é o vosso personaxe favorito? Eu tiro de clásicos, para min Lady Macbeth. Mm. Quero decir, porque é sibilina, porque... Temos que facer unha porra, xa che dixen. Vamos ir anotando e vamos ver que personaxe gana, pero sí, perdón que te interrumpi. Sí, no, nada, pois iso, que probablemente sexa como o personaxe favorito de Macbeth da maior parte da xente, pero é que é un gran personaxe. Sí. Un gran personaxe. Sí, O verdadeiro sí, protagonista da Sí, historia. sí, pues, Sí que é. O meu personaxe favorito é o Bosque de Birman. Gran personaxe, gran Para mí non personaxe. mellor, senón non sería o meu favorito, obviamente. Desde logo, sí, mira, sí. ves? Pois eu anoto iso, gran personaxe, sí, Máis señor. significativo e máis simbólico tamén. Totalmente. E co-protagonista, hasta se podría decir. Pero bueno, eso xa non me quero meter en lideiras, que tampouco... Opinión supersticiosa. Sí, no quisiera yo abrir el... Pois vamos levar un pouco a Macbeth ao voso terreno, non? Refírome, Macbeth trata un montón de temáticas que son universais. Se vos tivesedes que improvisar a raíz de algunha desas temáticas da obra, que pensades que podría surdir de aí? Boísima pregunta. De todo. O que diste xa como tratan moitas temáticas e que son atemporales e que nos surcan a todas en algún momento da vida, con só coller unha xa partirías de aí. E das temáticas que trata a obra calquera é válida. Podríamos ir a máis obvia ou Ambición, claro, poder. ou nos podríamos centrar en secundarios e de tú anda. Mira, eu estaba pensando agora xusto na conciencia como personaxe arquetípico. Iso faría. Que Na conciencia interesante. que neste caso, bueno, ten algo de Lady Macbeth, pero tamén Sí. toda a culpa que aparece, Sí. entón esa dualidade, eu tiraría por aí. Sí, a mí sempre me interesou moito, por exemplo, falando de Lady Macbeth, que para min, claro, é favorita, é aparte un personaxe feminino que dis, carai, polo menos algún con chicha. Sí, é como... Polo menos algún como monólogo. Jolín, sí. Entón, é como esa descomposición da súa linguaxe que se vai producindo a medida que ela vai se metendo como nese estado de perder. A mí iso parece moi interesante tamén. Sí, sí, que guai. Sí, é que hai que tamén apuntar aquí que este escritor, Marlowe, non? Cando escribiu esta obra, el era moi consciente e sí que desarrollaba esa profundidade de que non se lle quedase planiño ningún personaxe, que tivese unha evolución, xa que acompaña os sentimentos e as emocións, pois a súa forma de falar tamén se ve modificada, non? Sí, E iso sí que dá... Sí. O que a lin en inglés clásico antiguo dou fe que é certo, que se ve. Sí, sí, é certo. Estou recordando agora, perdón, Sí, no. na Escola de Arte Dramático na ESA de Galicia, fixéramos unha improvisación traballando a Shakespeare e o Código Clásico e tal. Shakespeare, Marlowe.
Sí, bueno, claro, perdón. Marlespir. Somos Temos que facer todo un capítulo, dá para un capítulo. Xa temos pensado. Pois deixámosvos aquí para que Sí, claro. que faledes desa persona nada ali en Castilla-La Mancha que escribía, perdón, Que sería Marlespir Mas- Ou Sherkslow. Ou Shersmarslow. Marshmallow. Que locura. Bueno, total, que éramos as mans. Nesa improvisación éramos as mans cheas de sangre. Ostra, que Sí. bueno. E entón éramos, pois, facíamos aí como un xogo simbólico de... Aparecían tamén as bruxas polo medio e tal, pero Que guai. digamos que o núcleo era somos as mans cheas de sangre, que nos cuestionamos a nos mesmas, Wow. que carallo estamos facendo? Que Ostras, somos moi frikis fuerte. nesa de Galicia. Eu isto Sí, a verdad. que decías ti, que referenciabas tamén, non só de temáticas, a min tamén me leva, e polo que decías ti tamén, Pedro, a forma, e a hora de facer improvisación, tamén, a parte de temáticas, etcétera, a estructura vai a ser o que máis realmente, inda que non o vexas o esqueleto, vai a ser o que sustente o tal, e entonces, pois como forma ou mecánica, pois este xa realismo máxico que tiña él, que me habla el muerto del vulcanoide este, e oh, Dios! Entonces, ao mellor, máis que temática, que tamén, tirar temáticas, tirar desas formas que él lle imprimía nas obras de me encuentro al fantasma de mi padre e de chatting aquí, un cafeciño, papá. Sí, a verdad. E como esta línea que cruzas, non? Para min tamén é moi interesante dentro da obra e dentro da exploración que se pode facer a través da improvisación, a línea que cruzas e que no momento no que das ese paso, si reculas, estás negando o que xa fixeches, estás dicindo, Están vale, dicindo sí, que estou no. tolo, Claro, é certo, sí, sí que sí. estou tolo. Entón é esa línea de xa din un paso, agora teño que xustificalo co seguinte e teño que xustificalo co seguinte e me leva a unha serie de concatenacións violentas E como na impro nunca se pode negar, por eso casi todas as historias acaban en ciencia ficción. Sí. Para que pensar. De feito, imos falar de impro, pero antes de nada eu quería preguntar que por que Colectivo do Flow? Por que o nome? Vale. Moi sinxelo, moi casual Sí. e rematou sendo causal. Sí. Pero de primeiras foi casual, basicamente porque quedábamos para entrenar os luns. E pareceunos divertido chamarnos los lunes al flow. En vez de los lunes al sol, Claro. Ajá. E entón empezamos pois a ou unha charanga do empregar, pueblo que é los lunes alcohol. empezamos a empregar os luns para entrenar Ajá. na Sí. ferramenta de improvisación e tal. E pouco a pouco dixemos, por que non seguimos facendo isto, pero con xente que nos mire? Ajá, claro. E entón, pois, hai o colectivo do flow. E como naceu de primeiras como realmente algo que era solo puro adestramento, non había ninguna pretensión de nada, era simplemente quedar nun garaxe, nunca mellor dito, o teatro do garaxe, a fluir, pues los lunes a fluir, los lunes al flow. E xa nos colectivizamos, claro, e empezou toda a maquinaria marxista. Claro, porque houve algún obxectivo que tiña como colectivo que dixerades, imos crear compañía para Sobrevivir. Os cartos, sí. Sí. pareceme os totalmente cartos. válida, Sí, necesaria. Que dirás ti? Con impro? Con teatro? Bueno, sí, con Ese é o teatro. primeiro chiste, sabes? Xa se conta solo. Sí, quero decir. Gañar cartos con teatro é difícil, con impro, pois, igual ou máis. Pero sí, aí estábamos. E profesionalizar, sobre todo, a improvisación, porque... Sí, Claro. sí, básicamente en xenérico ese, o sea, alzar o que sería este arte secundaria denostada ou de provincias, vamos a chamar, o que é Galiza. Ajá. A alzala un pouquiño, pois mira, considerad que isto tamén pois pode ter un xeito de entrenamento, unhas mecánicas válidas, Sí. non é só pitipi. Hai un libro de Omar Galván Xa falando de libros. Non podo parar. Non pasa nada, aquí anotamos. Aquí vamos. Omar Galván fixo un manifesto que publicou en forma de libro que se chama Yes But e que fala precisamente disto, da profesionalización da improvisación. Estou anotando. Non, xa sei que apuntas. E falaba desta profesionalización e de sair un pouquiño dos clichés da improvisación, que é falar de culos e cacas e penes e, por favor, fagamos algo un pouco máis sofisticado. Sí. Podese facer humor burdo, podese facer humor tosco,
pero que non sexa o motivo da improvisación, E que non que sexa non o acabe sempre en camiño. ciencia ficción, por favor. E que non remate sempre en ciencia ficción, que hai moitos camiños que tomar, non? Claro, porque agora que falades da profesionalización, a ver, vos sabides de outras experiencias previas, de impro e tal, como cando estabades na casa de arriba con 8 milímetros e tal, pero agora que xurdides xa como colectivo, como está a ser para vos estes pasos na profesión? Pois imos pouco a pouco, pero sin pausa, o cal é guai. Somos 7, entón ás veces poñerse de acordo pois é máis complicado. Claro. Pero tamén é certo que 7 cabezas pensan máis que unha. Entón imos pase niño, pero moi cómodos e moi cómodas. 7 cabezas pensan máis que un, hai máis ideas, pero tamén hai máis entendimentos de organización e estruturación, entonces tamén iso tamén custa. Que máis facemos? Pois tamén se abreu unha escola en Santiago de Compostela que se chama Subterránea, que ostenta aquí o meu compañeiro, e imparte clases de impro? de improvisación. Mira, pois esa era outra pregunta que teñamos. Pois mira, Sí. imparte Que ben. este rapaz, tamén hai outros mestres, non, que imparten outras actividades. Sí, o ano pasado alugamos este espazo de cabeza, dixemos que sexa o que teña que ser, e empezamos a dar clases de improvisación xa o ano pasado, e este ano, pois, tamén nesta teima de profesionalizar, tratamos de profundizar un pouquiño máis e estamos ofertando diferentes materias dentro da improvisación per se. Entón temos unha clase de impro iniciación e impro avanzada, pero temos mimo, corpo na escena aplicado a improvisación. Temos interpretación aplicada a improvisación. E estamos vocal, como... Técnica vocal, non dá... Técnica vocal aplicada a improvisación, claro. Bueno, técnica vocal é necesaria. Si faz teatro, sempre, e entón queríamos que esta semi-escola, ou pseudo-escola, pois tivera esta disciplina tamén. Que guai, pois xa podedes dicir onde está. Sí, Sí, Subterránea, espazo artístico, Avenida de Lugo, número 22, xusto enfrente do Dominos. É unha Vale. referencia que non mola, pero é... Tamén está ao lado do Piki Enfrente Piki. do Piki, sí, Sí, é unha que é cafetería un- que está ali chulísima. Chulísima. Vale, e a xente que queira saber pois que cursos hai e como apuntarse, contacta A través de Instagram, De temos Insta, unha... da conta de Insta. Sí, na conta de Instagram, Subterráneo Espazo Artístico, Ujú. e ali pois podedes anotar, temos precios moi competitivos Que ben. E competentes. e competentes. E tamén contestando a túa pregunta, xa nun xeito concreto sobre nós, sino un xenérico, de la improvisasao, que pois nace realmente como partidillos, ¿no? Como match de impro, alá en Canadá e tal, e non sei que, e esa profesionalización que nós intentamos a nivel personal colectivo de nós, da nosa compañía, levar xunto coa escola, xunto con facer unha compañía e facer unhas funcións onde non só sexa todo caca, pedo, culo, pis, etc. No plano general, esa profesionalización tamén se leva por moitas outras compañías de moitos outros lugares, pois o mellor abandonando un pouco ese formato de venimos a echar unha changa de fútbol e a ver quién gana, a no, vimos a crear unhas escenas e a ver se teñen sentido. E xa non só escenas mínimas cativiñas, sino pois vamos a facer un medio formato ou un formato longo, donde vamos a facer unha obra de teatro de unha hora e 20, completamente improvisada, pero sin que haya ese o que se chama en improvisación improdeportiva, que es el más, menos, ahora tal. Sí, en lugar de centrarnos tanto nas obstáculos ou complicacións que se poñen como modo de divertimento, o que facemos é estudar unha estrategia, unha estructura, unha dramaturxias xenéricas, digamos, dentro da improvisación e dentro de, pois eu que sei. Imos traballar sobre o realismo máxico que falábamos antes de Máquez, non? E entón estudamos as características principais do que é o realismo máxico, de como funciona, buscamos referentes teatrais e a través de todas esas características e referentes pois empezamos a traballar dentro da improvisación. Entón, moitas veces é como, buah, como facedes para ser tan áxiles, tal? Bueno, estudiando. Pregúntale a Usain Bolt por que é tan rápido. Claro. Porque entrena. Había un violinista, non me acordo o nome, entón esta referencia queda vacua, pero da igual. Non pasa nada, Jaime, poñemos chamábase logo Jaime. en Cando te comentarios. lembres, o adxuntamos. Chamábase Jaime, sí. Era un violinista que decía con 96 anos, levo 90 anos da miña vida tocando violín 10 horas ao día e ahora din que son un xenio. Pois que morro. Bueno, falando de teatro, non? Porque claro, a impro non deixa de ser teatro, non? E para vos que supón o teatro? Que
cal é o papel que ten para vos na vosa vida ou cal considerades que é o papel que ten que cumprir? É un melón. Uf, Pois veña. é unha Macedonia, Dalle, que vou pensando. Sí. Podemos poñer música de pensar ou... Sí. Despois temos musiquiñas que nos está, Musiquiñas, vale, musiquiñas genial, estupendas de Marcos Grandal. Sí. Eu non sei o que representa a nivel colectivo e a nivel social o teatro, se non é todo ou nada, pero si sei o que significa para min, que é puro xogo. É puro xogo. É puro xogo, tratando o xogo como algo non vacuo, o sea, non é... non me sai a palabra que quero empregar. Bueno, que non é algo vacuo, está ben así, sí. Sí. É un xogo digno, é un xogo onde podes expresar, non ten por que ser un divertimento valeiro, pero é un xogo, ten que ser un xogo, sempre. E creo que é o que deberíamos tamén recuperar un pouquiño. Fago aquí un mini manifesto para todos estes profesores e profesoras, e profesores sobre todo, que din que hai que partirse polo teatro, que din que hai que sacrificar a non sei que, e que teñen este reforzo negativo e todas estas mierdas. Sí. Como Molière. Ajá. Non a librar. E recuperar o xogo. Dil. E recuperar o xogo, a ludopedagogía e a sensación eso de a regamificación do teatro. Había unha tese que falaba disso. De Jaime tamén. Tamén de Jaime, si que era violinista, non sei se falamos antes Jaime dele. polifacético. Eu contestando a pregunta podo sinalar a camiseta Sí. ou decir que de todas as religións que eu atopei ao longo da miña vida e que estudiei, pois este é a que ten as misas máis divertidas. Sin máis, en todos os ritos religiosos e sectarios que hai, pois o teatro ten as misas máis chachis. E logo a nivel personal a min, como teatro xenérico ou tal, sinceramente, fac Molière, pero como para min, te lo juro, e isto es de verdad, e lo digo con las dos manos encima da mesa, é unha ferramenta, teatro en xenérico xa, xa non vou ir a pormenores, teatro en xenérico, é unha ferramenta de autocoñecemento, de coñecemento do que tes enfrente da sociedade, de situarte nun lugar, xa non só para empatizar co que tes diante, sino para simpatizar co que tes diante, que a persona que tes diante, sexa o personaxe ou que sea, non, obviamente, e indo xa a unha exemplificación concretando isto, preguntábamos como se chama este que cando falas en italiano dices as gracias e dices de nada? Jaime. No, Prego. Santi Prego. Este rapaz fixo un personaxe nunha película, un personaxe histórico bastante denostado pola historia, non? E nós preguntábamos a él como tes o valor de ponerte nesa pel e telo que defender, e defendelo. E ele decía, pois, teño que mirar no meu estudio previo da preparación do personaxe todas as vinculacións que teño con el que van a favor del, que me sitúan a defendelo e simpatizar con el de verdad, como se eu fose esa persoa para decir, es que yo soy el bueno de la peli. Claro, porque seguramente ese personaxe ou calquer outro, ainda máis terrible, non tiña a percepción sobre si mesmo de ser pois, un monstro... Casi ningún personaxe... Claro, aí o tes, fai ti de Lady Macbeth e di, es que no tenía razón. Toda la razón de mi santo se puede decir coño. Claro. Por su... Home, como non se vai poder decir Toda la coño? razón de mi santo coño non vou ter. Como a mítica frase de ¿Quién os es Duncan? personaxes de Shakespeare non saben que están facendo Shakespeare, ¿no? Claro. Están simplemente Eu- vivindo, vaya. Bueno, ou os de Marlowe, a ver. Ou de Marco, ou de Miguel, sí. Todos somos os heróis desta historia. Pasa que o lector solo pon algún de antagonista, protagonista, de villano e tal, pero si estás dentro, ti tens que chegar a ese punto de entender perfectamente e iso despois na vida cotiá axúdanos a andar pola rúa nin prexulgar, nin mirar mal a ninguén por nada, porque ti que sabes. Sí. E ya está, este es el teatro para mí. Pois, seguindo con teatro, vou abrir un pequeno melón que abrimos aquí a todos os invitados e todos din, pero ao final contestan. Entón, sabemos que o sistema teatral é un sistema bastante precario, non? No. Entón, é que va, perdón, está moi ben, está avanzando. Súper. Seguinte pregunta. Entón, que
melloras coidades que se poderían instaurar no sistema teatral galego? Hola. Ves? Sí, xa dixen, xa sabisei, Abrir os teatros. Boom. Abrir os teatros durante a semana e fomentar pois a periferia, precisamente. Claro, eso supón un gasto que habería que asumir, pero sí, quero dicir, moitos teatros, joder, vale, un exemplo moi evidente, non? En Madrid, teatro hai de martes a domingo. En Galicia, teatro hai de venres a domingo, si eso. Sí, eso, sí. Si eso. Entón, sí, tamén dar ese espacio. E ao final, pois, moitas veces é a pescadiña que se morde a cola, porque se a xente tampouco vai ao teatro fin de semana, pois como faz para que vaya durante a semana? Tamén hai unha cuestión de sair un pouco da... Estou me metendo en terrenos complicados. Sair un pouco da endogamia. Das artes escénicas. Sí, acaba, Sair un pouco da endogamia das artes escénicas, porque moitas veces parece que se fai o teatro para a xente do teatro. Sí, Sí. Entón, en moitas ocasións, hermano. tamén a pedagogía ven dende aí, dende ese lugar, dende crear teatro para o pobo, teatro para a xente, e educar dende este lugar, quero dicir, unha educación recíproca, que o pobo ensine o teatro, que o teatro ensine o pobo, e facelo accesible a todo o mundo. E dixen algo? Non teño ni idea. Sí, Dixen palabras que decía Shakespeare, ¿no? Relevo. Aparte da descentralización, que estaría moi ben tamén, claro, como podemos... un punto medio entre a descentralización é que realmente as dotacións dos espazos non centralizados non son moi boas, entonces se queres tirar tal bolo tens que ir sí ou sí ao sitio que teña enganche, tal, non sei que, etcétera, etcétera. E aparte dos cartos, que nese marrón eu xa non me vou a meter, porque teño unhas opinións moi controvertidas. Bueno, se queres dicilas e así poñemos un titular. Claro. Bueno, mira, vou dicirvos xa cando empece a falar e vos poñedes pi. Vale, veña. Marcos vai facendo un pi. Ai, non, que se bajo así, escoita. Sí. Vale. No, básicamente creo que unha axuda enorme para o sistema teatral de Galicia sería non pensar no sistema teatral de Galicia e pensar no sistema de transporte público, de estradas e de conexións de Galicia. Sí, axudaríanos bastante, Eu polo menos penso que sí, desplazarnos. eu penso que sí. No, que hai que facer cos teatros? Que hai que facer cos teatros? Hai que poñer autobuses, espera. Hai que poñer autobuses. Que vale que non somos 3 provincias como no País Vasco, somos 4. Vale que temos moito máis territorio. Vale que estamos moito máis deslavazados. Genial. En vez de investir carto público en facer unha obra de teatro de 60.000 pavos, invierte carto público en que Rosa, de 67 anos, que vive na Charela, poida ir ao centro cívico ou poida ir a baixar a Santiago, a donde sea, a ver un teatro viernes, sábado, domingo, lunes, martes, ou cando lo programen, porque tamén podíamos hablar de los programadores. Sí, tamén. Sí. E aí xa paro. Vale. Isto de aquí quere decir réplica no colectivo do Flow. Réplica. Sí, facemos así. Como somos moitos, pois ás veces, en lugar de decir quero falar eu, ou quero... Temos pequenos xestos asamblearios, sí. Que guai, que guai. Bueno, algúns intentan introducirlos máis que outros, pero... Eu piso. Sí, facendo unha pequena réplica a este alegato, co que estou moi de acordo. Sí, este verán fíxose un proxecto a través do CDG, unha coproducción do CDG con Teatro Cubo, de Roberto Casal e Uxía Algarra, foron, a dirección de, había moita xente implicada, que iban precisamente polos povos rurais cun camión levando o teatro a pois os sitios os que nunca vai o teatro, non? Pois para min é unha gran forma de descentralizar, precisamente, o valor de produción deste proxecto era a descentralización absoluta, e había xente que estaba indo ao teatro por primeira vez na súa vida, en Limia, en Laza, en eu que sei. Os exemplos están na historia xa de todo o que nos vimos, non vamos a dicir nada novo. Os exemplos están na historia. Lorca montou un carromato. Era unha barraca, claro. Os cómicos da legua, claro. Podía ser ninguna parte, non? É que temos exemplos históricos... comezou na Por rúa. aí, dali para lá, hasta que chegou aquel e dixo, non, la vou escribir. E eu que sei, López decía o que decías, ti, o teatro non é pa
pa vos que tedes alhajas, pa os que me pagan o sueldo, que son os que están aí abaixo. Claro. Claro. Vomitando, bebendo, Mm. e comendo e facendo que buenamente poden. Retomando a Comedia del Arte, que era un teatro de improvisación, Sí. a min sempre me gusta moito pensar no motivo que, bueno, un dos tantos motivos que daban para facer teatro de improvisación cando iban polos povos. O primeiro motivo e máis importante era tomar referentes de cada un dos povos nos que estaban claro. e xogar con E establecer esa particularidade. simpatía co pobo que chegas. E Eu a chego ao pobo, complicidade. o alcalde é Manolo, se chamo Manolo, o personaje de alcalde, Ujú. eles entran antes. Sí, é como que Ves? fan os músicos de hola, non sei que, vimos de tomar algo, non sei donde. Como estamos, Springfield? Sí, eso, Estamos eso. en Massachusetts. E a segunda parte do motivo polo cal facían a improvisación era para evitar a censura. Claro. Porque se non está escrito, Non, te, non se claro. pode demostrar. É volátil, totalmente volátil. E nese sentido tamén a improvisación pois permite un pouco esta parte máis gamberra, máis punky, máis social, máis... Non dixen o que acabo de decir, pero todos escoitaches o que acabo de decir. Está grabado? Non. Vale, Bueno, pois aquí entón non o sí. dixen. Aquí, Aquí sí, claro, por eso estamos tratando de... No, no. cando foi a vosa primeira vez así co teatro? Ou en que momento pensastedes isto é o que eu quero facer? Eu estaba en primaria, fixemos unha función co colegio, ganamos, metome Jusano. Logo cheguei ao instituto, metíme nas clases de teatro, seguín co Jusano. Cheguei a bachillerato e dixen, vas a estudiar ingeniería genética ou biotecnología, ou, se non te dá la media, biología, e xa te safas. E había un folletín ali, Universidade de Galicia, non sei que, teatro, mola. Tirei as probas. Matriculeime na Universidade de Santiago para estudiar bioloxía, chamaronme daqui da escola, dixeronme estar dentro, e dixen, adiós, leucocitos. E fui facer teatro. E de gusaniño pasou a anaconda. E non se vai, non? No, No, e no agora sé. es unha boa constrictor que me dice. Sí, ás veces é boa constrictor. Si, eu teño moi claro. Cando entrei no instituto, bueno, xa vira espectáculos teatrais dun grupo que, bueno, que rematou hai un par de anos, que se chamaba Arge Teatro, de Pontedeume, grupo de instituto, pero, bueno, tiña un par de profesores como moi implicados, e entón, pois, lle daban moito bombo. E empecéi en primeiro da ESO, entrei no instituto, e busquei o profesor, que o coñecía por referencias previas, e dixenlle, voume apuntar a teatro, e dixo, eres moi pequeniño, entón, este ano queremos facer unha obra de teatro bastante complicada, de Sartre, Jean-Paul Sartre, Mortos en Sepultura, petate vale. sobre a Segunda Guerra Mundial, Home, bastante sí, sí. poderoso, e era como, mira que tes 13 aniños, entón, non, 12, 13 aniños, non vou contar contigo. Bueno, pero que nin con 15. No, quero decir, bueno, é que se metían en volados bien poderosos. Xa. E presenteime ao casting igual. Díxome, mira que non te vou a coller. E eu, vale. Pero faltaba unha persoa, entón tivemos que coller e é o que hai. E o ano seguinte fixemos Shakespeare, fixemos Soño dunha noite de verán, interpretei a Puck e aí dixen, non, era este. Personajón. Claro. Xogo era, falábamos antes, non? Sí, Sí. total. Pois Puck era xogo. Xogo total. Sí, falando xa un pouco máis do vosso traballo como colectivo do Flow, cal queredes que sexa, porque, bueno, falamos de eso de que non sexa unha comedia básica, burda, pero cal queredes, aparte diso, que sexa o vosso selo identificativo, que vaya quizáis un pouco por diante de vos, incluso. Falábamos dun triángulo temático no que, bueno, para construir as historias, falábamos de en cada escena ten que haber polo menos dos, tres vértices deste triángulo temático, e era, se non me equivoco, Que non nos acordamos cal era. poética... Falábamos de poética? No. Non, comedia seguro, irreverencia seguro, e esta outra. A poética non lle queda mala. Polo tanto, temos moi claro o que derechos facemos. universales. Uno es la vivienda, otro es la comida, otro es la ropa, y de los otros dos ya no me acuerdo, porque la droga. Sí, no, aquí non hai filtro. Bien, pois si, era comedia, irreverencia e non sei... Morte, ou...
Amor. Eran as dúas temáticas por antonomasia de Sí, todo o comedia. universo, que es sexo y muerte, básicamente. Comedia, Y amor y dentro de la reverencia. muerte está la vida, y dentro del sexo está el amor y el desamor, etcétera, etcétera. Y la Sí. outra era irreverencia ou revolución, tamén salira esa palabra. E era sexo, muerte e irreverencia. Básicamente, eso sería o noso triángulo temático que tal. E ao mellor perfilando máis hacia cal foi o verbo que empregache? Agora xa non sei, fíxasme, porque claro, as miñas palabras tamén son así un pouco improvisadas, non? Que dixen? Pois, os vosos son identificativo. Claro, Que vaya por diante de vos. Claro, o sí, ese triángulo temático e logo como selo identificativo, aparte de irreverencia, sexo e muerte. Colores, diversión, chupitos e gamberrismo, que xa estaría na irreverencia. Sí, gamberrismo, colores, chupitos e diversión. Sí, como que non nos gusta moito o sistema e entón, pois, O sistema teatral galego, outra vez estamos nesa pregunta. como Todo forma de volve. vida. Todo volve, Sistema todo como volve. forma Nada, de vida. Vamos movernos do sistema, vamos pensar máis en nós como artistas. Sí. Que é o que máis aprendedes de vos? A medida que traballades, que entrenades, que crecedes? De nós mesmos. Sí, do de colectivo. vos, de xeito persoal, ou como artistas tamén. Que cousas son as que máis desfrutades ou os desafíos que afrontades? Dentro da escena e fora da escena eu diría aceptar a incertidumbre. Quero decir, dentro da improvisación é algo fundamental e entón é algo que como improvisadoras pois temos relativamente claro e sabemos que non sabemos nada. Pero tamén dentro da parte organizativa e burocrática non podemos estar todas de acordo con todas en todo momento, hai decisións que hai que tomar e que pois sí que é certo que si alguén hai algo que lle incomoda realmente non vamos a, o sea, non hai cesión nese sentido, non se falla punto. Obvio. Non hai cesión e punto. Pero como que sí, tratar de aceptar nese sentido que hai veces que a incertidumbre pois é unha filosofía que hai que asumir e tamén por eso somos Colectivo do Flow. Claro. Sí, eso tamén che serve para cando che dan unha nova ou calquera cousa que así un pouco che pode trastocar e tal. Tómalo con ese, bueno, vamos a empezar desde cero desde aquí e non vou poñer o carro diante dos bois porque non sirve de nada. E logo outra, para min tamén me serve moito para aprender a manexar a frustración, tanto dentro da escena, porque sale mucho, como fora da escena, pois esa frustración de aquí non se me ocorreu isto, ou non saleu así, ou non o vin, non lle escoitei, pasou isto, tal, e como gestiono eso para ao día seguinte, cando nos volvamos a ver nunha improvisación, pois non estea esa mochila cargada de esa frustración, pero sí que haya un preaviso para por si pasa, que non te frustre tanto, amigo. Claro. Sí. Hai un pilar dentro da improvisación que, bueno, para min un dos pilares básicos, que é o renunciar ás ideas, que é o soltar. El máis duro de todos. Que cando ti, pois, moitas veces está pasando unha escena cas túas compañeiras e ti estás fora e dis, buah, ideote que teño, vou entrar e vou remodelar a escena e vou cambiar e tal, non sei canto, das un paso e alguén di unha palabra que fai que esa idea xa non encaixa. Non valga, ya non vale. E ti non podes impoñela. Claro, non te podes aferrar o que ti farías. No, exacto, xa está, Claro, solta a idea. Claro, E xa pasará outra cousa. E será igual de interesante ou máis. Pero é esta cousa, non? De, pois eu que sei, entras, un exemplo que poño sempre nas miñas clases de subterránea, de sacar así, o típico, non? Que entras na escena, sacas así unha espada para batir en duelo a persoa que tes diante e a persoa contesta, son preciosas, gracias. E ti dis, xa está. Claro. Fora. Non hai duelo, non hai enfrentamento, esta persoa é totalmente diferente do que eu tiña na miña cabeza e xa está. E iso na vida, pois, tamén pasa, non? Tes un plan, tes un proxecto, tes un tal. Vas a adiantar e pasas un camión que se chama Crack así a tua esquerda a 160 e dices tú, bueno, acepto la frustración, me la gestiono, non lo improvisto totalmente, yo iba a meter unha espada e eu saco un ramo de flores.
Deixa que pase, Este. Ramo. Deixa que pase. Hai xente moi crack. Moi Sí, crack, é verdade. hai moi crack, moi Lovecraft. Love crack. Lovecraft. Como estamos no terreo da comedia, non? Ca improvisación, bueno, en concreto con vos. Sí, que Tamén hai drama, Tamén, sí, sempre. A comedia parte do drama, non? Tamén. Correcto. Drama máis tiempo, decía. Entón, vos, claro, os artistas sempre tendemos un pouco a autocensura. Vos considerades que vos autocensurades, que se vos autocensurades, a ver se digo ben a palabra, que mecanismos tedes para non facelo, para liberarvos un pouco? É difícil. Eu supoño que diría non darlle tanta importancia ás cousas. É dicir, restarlle importancia. E que é improvisación. Entón, había un mestre, Rolf Schiffman, que decía que os erros son regalos. Entón, cando te quitas a presión, esa presión xogas dentro de outro lugar. Entón, e logo está que cando ti creas unha personaxe, pois, en improvisación, non eres ti. Sí. E nese sentido tamén tes esa liberdade de, pois eu que sei, facer personaxes odiosos. Faz un personaxe que é detestable, que é deplorable, que é totalmente oposto á tua ideoloxía. E non estás defendendo esa ideoloxía. De feito, estás permitindo ao público que odie a un personaxe. Claro. Entón, nese sentido, eu penso que lidiar ca censura pode ir por aí. E o teu posicionamento ideolóxico virá tamén cos teus compañeiros e as tuas compañeiras e como xestionan o que ti vayas construindo. Nós, cando comezamos a facer improvisación, ti referenciabas antes a Casa de Arriba, aí, con 8 mm teatro e tal, chegamos ao punto de debatirnos tan forte esta cuestión, pero tan forte, porque eso, como é improvisación, estás tirando non de consciencia, sino de subconsciente. Claro. Ti estás tirando de imaginario que xa está aí, adoutrinamento que xa está aí, reglas sociales que ti pensas que tes pasadas, pero resulta que non, pues están aí, etcétera, etcétera. Entonces, soltas o primeiro que tal. Entonces, chegamos ao punto de ter un debate tan forte que as nosas camisetas para salir a improvisar levaban no peito non autocensuramos, escrito. Chegar a ese punto para decir, chico, si te viene del subte donde te venga, y lo sueltas, o que di Pedro, peor é que fagas. Claro. Porque aí aparece a verdadeira Claro. a verdadeiro conflicto. E hai veces que a cagas, hai veces que a lías parda. E aí estás dando un peso á persona perante o personaxe e non lle estás, mellor dito, permitindo ao personaxe ser e que o público odie ou lle escupa ou que queira. E eso, tampouco ti estás defendendo, pero como somos personitas e moitas veces entroncamos así e decimos, ai, a ver se la gente va a pensar que yo defiendo la caza de koalas con cerbatana. E no, pero puxéchelo encima da mesa e hasta que non pasamos ese punto de, vale, vamos a quitar isto xa da camiseta porque creo que xa está interiorizado, xa é suficiente como para decirlle ao público, voy a hacer chistes rancios, O sea, pois un exemplo que pasara en escena nunha ocasión, precisamente en 8 mm, Tiñamos moita teima aí sí. con Dios, non podemos censurar, non sei que non pode ser isto. Moito mellor que tratar de xustificar a un personaxe machista, como sucedeu en algunha ocasión, e, non sei, queimalo despois nunha fogueira, quero decir... Sí, claro, acabábamos subvertindo todo isto en violencia extrema hacia el personaje que non nos mola. Entonces, Claro. castigando, eu que sei, non? E xa aparecerá a tua cura ideoloxía. pedrasta, vamos a matalo por 20 sitios, Para demostrar que non nos somos gusta contrarios esto. a esta Que movida. estamos deconstruídos. Eso es. Mira que deconstruidos somos. Este teatro divierte y enseña bien, ¿vale? Non queremos dudas, ¿no? Sí. Pero sí, é unha lideira difícil de... Sí. Creo que na teoría é moi fácil, pero Sí, logo na práctica... Claro. É complicado. Porque estás ahí y es ya, ahora y lo que venga. Y si el globo aerostático te viene rojo y no te viene amarillo y piensas que el color rojo tiene una connotación y tú te vas a juzgar en ese momento para no sé qué y esto son 0,3 segundos en tu cabeza, Claro. no que xa perdeches o ritmo que leva o personaje, no que la has cagado, has dejado de escuchar a tu compañero te ha llamado Juan, no te acuerdas cómo te llamas, Bueno, eso é a impro, básicamente. more or less. Sí. Agora que falabades disto, de cousas que pasan en escena, de funcións e tal, hai algún momento que lembredes así con especial, en plan, guau,
este momento é como sublime. Un sublime por unha banda e outro de merda por outra. Estaba pensando máis no segundo, verdad? En unha ocasión recordo que rematei, hai un xogo que se chama Máis Menos Cambio. Entón, nese momento, si normalmente tes que ir, o teu cerebro vai a toda hostia, o sea, depende do xénero do que estés traballando, pero na impro deportiva normalmente pois hai que ter como certa axilidade e tal. No Máis Menos Cambio, pois ti estás dicindo outro día vin o teu pai, cambio. Mierda, xa tiña claro, xa sabía onde iba. E entón tens que estar... E eu recordo que rematei remando nunha piragua con meu compañeiro, dentro da ficción, remando cunha piragua nun río de lava coa polla. Ciencia ficción. Es que, ves? Sí, porque tiñamos Mierda, Viagra. Non sei era un como remo. chegamos aí, pero eu recordo que era como cambio, O remo polo menos mantiñas, Sí, ¿no? Claro. cambio, piragua. Ai, que río, cambio, que lava, vale, tira. Perdiche de remo. Ai, Dios. E rematamos remando co rabo, sí, co pene nun río de lava. Eso foi. Ben, buena metáfora. Teño o malo, toca chobo. O bo non é miña, porque a min aconteceme unha cousa, non me lembro do que fago, entonces como me disocio, nin do malo nin do bo, eso está guai. Me pasaba cando era pequeño e iba a catequismo. Tampouco me acordo mucho. Pero entonces lembro unha boa e non é miña. Entonces vou a decir aquí en nome de unha persoa que está no colectivo do Flow, Hugo, foi xa fai tempo, foi aí na casa de arriba, e pareceume sublime, tamén foi nun Máis Menos Cambio, non sei cal era a impro, pero o tío acabábase descalzando, collía os zapatos así, e acabábase dando adiós, en plan, Xa sei o que vas a contar. Dios! E entonces dixeronlle desde fora, más, e digo, poder inmóvil que mueve todas las cosas. E dixeronlle, más. E Hugo, que non sabía onde meterse, dixo, Son Goku! E para mí, xa non só para min, sino para todo o público que estábamos ali, foi unha genialidade sublime, total. Jesucristo morreu e resucitou unha vez, Son Goku leva como 4 ou 5. Non hai comparación. La matemática es absoluta. Total. Mire, vai parecer, lembrei-me agora dun, non sei se o mellor, pero tamén moi bo, precisamente de Hugo, Es que vai a ser que Hugo que vai a é... ser Hugo e Hugo Ostras, tela, tedes Hugo é que un vir a cacharro. vernos por Hugo. que ven hoxe. Que ven hoxe, Bueno, Bueno, hoxe. hoxe cando imitades, claro, o día que nós estamos aquí na Ártica. Ese Gracias día. a Ártica. Vinde no pasado, da igual. O caso é que Hugo vivía en Santiago e nos estábamos en Vigo e tal, entón el como que se descolgou un poquinho dos entrenamentos e viña cando podía. E chegou un día como E como público, bo actor traballa de camarero. claro, obvio. E vi un día como público, pero claro, non somos así de capullos, e o subimos ao escenario a facer unha canción improvisada. Tamén facemos unha parte de impro musical. Sí, porque ti tocas, non? Sí. E bueno, e Sergio, Ai, hai Sergio varias. non sabía. moi poquinho. Hugo tamén toca. Sí. Non sabía que sí, porque cando estábamos na folga e tal... Sí, exacto, sí, Fixéramos correcto. así cousiñas, Sí, e sí, ti tocabas, sí. moi ben. Sí. E toca. Bueno, en fin, Toca, que Hugo. ben. Pois, O caso é que fixemos un funky, así un estilo funky e tal. E ele empezou a improvisar, pero claro, ele estaba como... Ai, que estou moi nervioso, porque levo moito tempo sin improvisar, Estaba tal, non sei embebido da cuánto. emoción e un pouco bebido de alcohol. Sí. Sí, Porque estaba de público. Claro, é normal, estaba de sabes? público, E claro. hoxe non actúo, de volvo a disfrutar, claro, como un par de toma cañas. unha que cañita, jaja. claro. Vente. E entón, como que fixo unha das demostracións de que na impro musical ti non tes que buscar o virtuosismo, tens que buscar a naturalidade e tes que, como decía Sota, de Altrantran, un improvisador de Madrid, fliparte. Tes que fliparte. Tienes que creértelo, tío. E se ti te flipas, o público vai contigo onde vayas. E entón estaba ali Hugo no medio do escenario, sentíndose super pequeniño, pero realmente inmenso. E fixe un estribillo que xamais esquecerei, que era, nin máis nin menos que "Oh, amor!" E o público gritaba "Oh, amor!" E dicía "Non podo máis! Non podo máis!" Punto. En bucle, repetindo unha e outra vez. Sí, pero o E nivel estaba energético era... o público
en pé, quitando a camiseta, Era berrando con él. ¡Oh, amor! ¡No puedo más! ¡No puedo más! Y nos pensando, joder, vaya mierda de estribillo se acaba de sacar, ni rima ni nada. Da igual, funciona. Sin melodía, Sí, sin funciona. nada. É enerxía, non? Y estaba ahí Foi. dando todo Foi brutal. y levantando o bar completo. Levantando o bar guai. completo. Que guai. Todos motivadísimos y a favor do que estaba sucedendo, que era Solo se mierda. nos acordan pos momentos de Hugo, te fijas. Sí, estaba pensando. Moito te queremos, amigo. Para ir entrando así un poquinho en fariña no que imos falar, que é o que vos namorou da impro? Porque falamos de moitas cousas, pero tedes algo específico de todo o que dixechedes. Perdona, que xa vin que estabas aí Sí. elucubrando. Se xa cando tes calquera función normal, que palabra de caca. Se xa tes calquera función cotiá de teatro al uso, sexa textual ou non textual, ou como lle queiran chamar hoxe en día, xa vas con tes un algo aí que dices tú, me saldrá la partitura, me acordaré de todas las frases. Pois aquí é a de, no hai partitura, no hai frase. É como ese gusanillo acaba sendo un anaconda. un bichaco, Sí, é un bichaco. adrenalina aí, E se xa a xente hai moita xente que di, a min eso é o que me volve un pouquiño, o que che engancha, non? Vamos a decir, la drogaína está en ese, pois nesto é mil. Entonces, a mellor, eso tamén pode ser un, creo. Vale, que sodes os yonkis dos yonkis. Yes, Do eso teatro, es, yes, porque eso eu es, asumo yes. que eu son yonki. Yes. Do Sí. teatro. Claro. Yes. É droga. Sí. Claro, Gran pero ti tiraste a unha piscina con agua e nós tirámonos e a mellor o non hai baleiro unha e non piscina. sabedes o que hai. Claro, Sí, a mellor sí. hai un campo de Sí. cactus ou de toxos ou... Si, é ter unha fexa de Iso ten que outro ser... nivel. A Un mí dos- está me atraendo a idea. Hai unha escola en Está guai. Santiago, non sei se o Subterránea, mencionei, chama. Subterránea. Pois Buenísimo. falamos despois, porque... Mira, falábamoslo de coño outro día, fun ao bar onde traballa o noso compañeiro Hugo, non de actor, sino de actor 2, con bandeja, e estaba o seu compañeiro, que solo é actor 2 con bandeja, non é actor. E ele decía, vou vos ir ver, e xa veredes aí en calquera momento, de improviso como vos. Voume levantar e vou vos decir non sei que, vadelo ter que meter na impro e tal, non sei que. E estaba moi envalentonado, non? E así tan pronto, Hugo máis eu, calamos, mirámoslo, e dixemos, non eres capaz. Pero tan serios, tan convencidos, que o tío parouse, pensouse no sitio, el rollo de veuse ali, e empezouse a poñer rojo, e dixo, pues no, lo acabo de imaginar e creo que no, esto, que agobio, no? E foi, sí. Hai un pequeno aí... Rafa Villena, que é un das grandes, para min das grandes eminencias da improvisación en España, dicía que se o teatro é presente, a improvisación é presente perfecto. Porque te jodes. Xa está, estás aí e pista. Eu creo que a min o que me namorou da improvisación é se xa o teatro te permite ser calquera cousa, a improvisación te permite crear dende cero o que che dé a gana e cada día distinto e unha cantidade de historias, de personaxes que quedan na memoria, que quedan, pois, algúns na memoria mala e outros... Bueno, no, pero quero decir que hai algúns dos que te sintes orgulloso e outros que botas a vista atrás e dis, boah, cando fixen esta movida, como remar con, etcétera. Eu creo que a cousa é esta, que na improvisación, igual que, o sea, evidentemente no teatro tamén, pero na improvisación ti podes da nada facer unha escena onde dous langostinos discuten porque as algas están moi densas últimamente e debe de ser un producto químico que están botando os humanos. E hai unha revolución de langostinos contra os humanos e quen che vai a dicir que eso non está ben? Claro. E ten que ser fascinante ver a que velocidade se renova o pacto que se establece entre o público e vos. Ese pacto ficcional, ¿no? Sí. Porque é como todo o tempo, ¿no? Ti vas ao teatro xa e tese como esa convención de, vale, vou creerme isto, pero que aquí ten que ser a 100 por hora. Sí, de feito, tamén se nota moitas veces cando estás empezando, xa non só o espectáculo, sino algunhas escenas, pero o espectáculo tamén, que tes que establecelo de primeiras e es la de, vale, hasta que punto sí, hasta donde marcamos esta línea. A mellor acaba esa improvisación e a seguinte ten unha línea diferente. Claro. Vámola volver a establecer.
Si é verdad que ao longo do espectáculo van entrando no código, pero de primeira escena do principio do espectáculo é como quen dibuxa a liña? Aquí entre todos, Sí, sí, Donde a poñemos? claro. E si que tal, facendo un... E tamén, o que decías ti, de bo e malo teñen todo, non? Vamos a decir, o teatro al uso e o teatro de improvisación, que sí, que está moitísimo máis aberto a facer da crica. Pero, obviamente, o teatro al uso formal dache a posibilidade de preparalo. E se queres ser unha langosta, vas a ter un vestuario, unhas luces, un tal, que che vai a potenciar iso, porque tes esa previa. O bo da improvisación é que me pode salir de la nada. Como un langostino, un okapi ou unha jirafa. Entonces, sí, ten ese vasto océano en apertura. O que pasa que, ao mellor, en técnica de recurso e tal, pois é un pouquiño limitado. Distinto, Sí, diría eu. sí, Distinto. sí, nese sentido, sí. E no teatro al uso estás super limitado porque non podes salirte de aí. Ahora, previamente, podelo cargar do que ti queiras. Podes facer unha montaña. Claro, porque, por exemplo, vos que ides estar aquí neste ambigú, o sea, hoxe, certo? Considerades que estes espazos axudan vos, non? Para ter un pouquiño máis cerca ao público ou, por exemplo, non vos importaría estar nunha sala grande? Buscamos Claro, estar en buscades, salas. ¿no? Sí, Sí. sí. Pouco a pouco. O que se falaba antes tamén da profesionalización da improvisación é tamén isto, non relegala a espectáculo de bares ou ambigúes, que hai que empezar, pois xente empezou en Carromato, pouco a pouco foron entrando, non? Antes representábanse as funcións dentro da iglesia, pouco a pouco foron salindo e tal. Entón, pois, sí, tamén, son unha oportunidade, está genial, me gustaría non estar na sala, tamén. E logo sí que hai factores. Esta sala, por exemplo, a da sala ártica, ten un chan que está ao nivel da primeira liña de butacas, e logo ascende, entonces eso, para la impro, es chachi-pistachi. Increíble. Sí. De verdade, todos os teatros deberían ser así, porque é increíble. Para mí tamén. Sí, obviamente. Quizás non todos, porque hai que Claro, variedad, somos sí, diversas, correcto, pero sí. A mí esto me cunde muchísimo. Sí. E logo, se vas a un teatro onde temos unha elevación, xa estás generando tanto ese distanciamento, Claro. que o que decías ti, para establecer esa liña de código ainda máis complicado, porque eles están así na butaca e dicen, claro, pero me vas a hablar, yo non te contesto porque claro, porque xa hai unha posición como elevada por riba do foco. Claro, é como estar nunha palestra. Claro. Entonces é como, estou che dando un discurso ou hai unha conversación real? Claro. Para min hai unha cuestión moi importante e é que a improvisación non é un teatro de bar. Hai un código, que é o código cabareteiro, e é que cando un público, cando unha persoa pode ter unha cerveza na man, ti tes que facer un tipo de teatro. O sea, tes que, non, pero adáptaste, adecuaste á situación na que estás. Entón, se ti estás nunha sala de teatro, o código de improvisación vai ser totalmente diferente. E pode haber, o sea, hai improvisacións en todas as partes do mundo na que as suxerencias nin sequera teñen por que vir do público. É unha evolución, é un hacia onde nos leva o teatro, quero decir, cando hai unha confianza. Aquí en Galicia sí que é certo que hai veces que, como que, polo que falábamos antes das estradas e das comunicacións, chegamos tarde ás cousas. E no resto de España xa están facendo cousas moi distintas. Tamén por eso falamos da profesionalización, de adecuarnos ao que está sucedendo no resto do mundo. Están deixando de pagar peajes. E en Galicia hai en Galicia hai como unha especie de frase, non, que se repite moito, que é: pero e se non se creen que estamos facendo improvisación? A mí que me importa? É dicir, agora mesmo non, porque o que estamos vendendo é que o facemos de xito inmediato, pero sí que hai como esta teima todo o tempo, non? De, pero e se non se lo creen? Pero é unha disciplina que permite unha serie de cousas que non permite o teatro tradicional e o revés. E o teatro tradicional hai cousas que non permite dentro da improvisación. Entón a cuestión é explorar estas ferramentas, explorar estas características específicas que ten o xénero e a disciplina, máis que o xénero a disciplina, e adecuarnos os espacios. Entón, entramos nun teatro, puximos facer unha improvisación totalmente diferente do que fagamos hoxe, aquí no ambigú. Cuestión de marco. Cuestión de, sí, o marco e tamén o público mismo, o propio público nese marco de teatro
vai non tomar como máis Claro. serio. E ti como actuante tamén vas a decir, oi, vamos a dar aquí un pouquinho de peso a este, ya non tanto comedia, vamos a Outra hacer un poquito cousa. máis de drama. Ou unha comedia levada dende outro lugar. Claro, claro. Dende outro lugar. Quero dicir, aquí a xente, pois eso, ten unha cerveza na man, quere participar, quere Claro. colaborar, está aí. E dentro tamén vai haber esa reciprocidade, evidentemente, dentro dunha sala dun teatro, pero é un xeito distinto. O mellor é unha pregunta concisa, concreta, a unha soa persoa que nos leva a construir unha obra que non ten, ou que parte deste lugar, pero vai a sitios onde non sabemos o que van a ser. Claro. E en un espacio como pode ser un rollo máis cabareteiro, entre comillas, pois lévanos a chistes pois máis chabacanos, esa é a palabra que estaba buscando, chabacanos, coloquiais, cotiás, pero é outra cousa, tamén depende dos espacios. Claro. E por eso sí, nos gustaría, claro, non abandonar isto porque nos gusta o calor do público, pero tamén... Non sei, por exemplo, facer teatro de improvisación no Almagro. Xa se fixo. Xo sei, pero nós non. Sí, xa se fixo. Dixo aí, está por aquí. Artes en guión. Está unha destas. Bueno, nunha destas está. Sí, sí. E falando da técnica de improvisación, cales considerades que son así os ingredientes que debe de ter unha, non sei se dicir boa, mala, me refiro, unha impro ben feita? Para min é gracioso porque cambian as normas a medida que avanzas na profundización da improvisación. Unha das grandes diferencias cando empezas no teatro e na improvisación é que no teatro tradicional, quero dicir, ou no teatro de texto, é que o explícito mata a arte. Quero decir, ti estás mantendo un diálogo dentro do texto, si de pronto é hola, eu que sei, hola mamá, como está papá? Porque despois do accidente que tivo o día 3 de outubro, diste, por favor. Pero na improvisación é necesario ao principio. É necesario porque outra persoa non ten ni idea do que estás falando. Nadie sabe nada, e é como... Entón tes que ser moi explícito. Ah, que bonito é este parque Vale, estamos no no que parque. nos atopamos. Faime moita ilusión que me traes aquí outra vez, cando este foi o sitio no que Claro, porque tendes que deseñar estás as dando toda esta circunstancias información. previas Claro. Claro. para que o compañeiro ou compañeira... E de Sí, ¿no? primeiras é Claro. fundamental ser profundamente explícito. Claro, claro. Que pasa unha vez que vas avanzando, pois podes ir rebaixando un poquinho nesta explicidade, sí? Confiar no compañeiro en que te está entendendo ou non, pero vai a seguir avanzando a historia. O exemplo que poñías antes de saco unha espada, pero non digo espada. Entonces, ti velo, pero non se ha dicho, pode ser calquera cousa. E o compañeiro me di, ai, que ben cheiran. Imagínate postergar eso, ainda moito máis, sacar algo, eu non te especifico pouco, entonces estamos aquí con algo, que pensamos que é algo, e cando acaba, está chegando ao final, resulta que era unha variña. E dices tú, anda, eso tamén é interesante. Entras nun supermercado, eu que sei, nunha improvisación. Que supermercado máis grande? Oh, laranxas, son as miñas favoritas. E a outra persoa di, vale, sei o que está pasando. E, oh, cheiran ben, a canto están as laranxas? Xa sabes onde estás, xa sabes quen eres, xa sabes a relación que tes con outra persoa, pero eso require dunha evolución. Claro. Entón, de primeiras, super explícito, despois vas aprendendo a ser máis sutil, ser máis... E logo, como para unha resposta rápida a esta pregunta, hai un exercicio que é de entrenamento, de adestramento, que se chama ni no, ni peros, ni preguntas, que podría, basicamente, contestando rápido, resolver esta cuestión. Que mecánicas da impro, non se dice no, non se dice pero, non se hacen preguntas. Por que non se di no? Porque estás negando a idea. Imagínate que sacamos a espada e si digo, esta es mi espada, e tú dices, no, es un ramo de flores. Claro. Sí, ¿Te mato con las flores o con la...? El sí mágico de Claro. la vida de... Claro. Sí, sí, sí. Exacto. Sí, a tope. Logo, o que di Pedro, cando vas profundizando, decátaste de que non é que non poidas decir que non. É que non podes negar que esa persona acaba de sacar unha espada. Claro. Pero ti si podes decir que non. Saco a miña espada e te reto un duelo. E tú dices, no. E acabas de generar un conflicto. Claro. Pero non estás negando nada do que está pasando. Entón, máis Sí, que sí. decir no, tal. Pero tamén é algo similar. Cuestionar. Claro. Que ben cheiran estas laranxas, pero pero tes que meter ya as laranxas. Isto vai a sumar a historia que estamos creando de cero e que temos que... Non, es que le va a dar un matiz.
Un pouco que dicías ti antes, non? De abandonar a idea que ti podes ter Xusto. Esta é a cuestión. para non impoñer... Exacto, ese é o pero. De claro. feito, cando ves a moitos improvisadores e improvisadoras que empregan do pero, é porque xusto non son quen de desprenderse da súa idea. Claro, Eso es. claro. Voy a salir e hacer de su padre. Y eso é... Hola, Manolito, amigo mío. Soy tu amigo, pero también soy tu padre. Sí, claro. No. Y eso é falta de Claro. experiencia e, o sea, é evidente, non? E tamén é ego. Todos Claro, temos ego e ao final é, no, A que miña ti idea tiña unha idea penso que é máis brutal. bonita. Claro. Xa, pero é que xa Xa se hai unha. difuminou, xa se foi. Non Xa pasa estamos nada. nunha nave intergaláctica, de nada vale que sexas un campesino medieval, amigo. Olvídalo. E a última, que sería ni preguntas, porque formular preguntas é unha forma de roubar información, eso lle chama na impro. Eso es. Que é como estamos facendo unha escena, volvemos ao mismo, cando empezas, intentas non formular ninguna pregunta. Cando avanzas, sabes que podes formular preguntas, porque eso nin nega, nin vai en contra, nin roubas información, se a pregunta é concreta, pero, por exemplo, aquí non vou formular ninguna pregunta, e, sin embargo, estou formulando unha pregunta e roubando información. Pedro, acaba de chegar unha carta. Que pon? Pone tú. Vieja cabrón. Porque eu de repente propoño que hai unha carta na escena, Teño ni por ende idea. hai un texto, e como non me lo quiero inventar, Pasas a Se le pelota. pasas la la bola. pelota. entonces le Pasa acabo de palabra. meter un marrón a mi compañero que te cagas. Sí. E esa é unha pregunta. Ujú. Que pone aquí? Sí, ou o Non sei, típico, tú has traído el papel, tú sabrás. o típico, que fas? Non lo sé. Esperaba E que tú me dieras, tampouco. esperaba que me deras información e me axudaras a saber que carallo estou facendo, pero non o Claro. sei, non o sei. Entonces es como, Isto é roubar información. para contestar esta vale. pregunta así sinxela, nin negar, non decir no, nin decir cuestionar. pero, nin cuestionar, Ujú. nin roubar información de di tú donde estamos. Pasar a pelotiña. Claro, Claro, básicamente. non se Pasa a palabra. non digas unha intervención se non vai Claro. a engadir nada. Claro. Cando digas algo, dá información. De feito, na E historia así vai, ladriño, ladriño. na historia de improvisación que se falaba antes, que comeza como match de competición, claro, compite un grupo contra outro, pero realmente a improvisación é xusto todo o contrario á competición, porque o que temos é que facer que a escena chegue a un lugar e Claro. llegue a buen puerto, ¿no? Ujú. Pura cooperación. Claro, para eso eu non podo estar competindo co meu partener de escena, porque entonces vais a ver un mojón. Claro, Claro. claro. Igual que na comedia, por poñer un pequeno matiz, igual que na comedia, as normas son como as vallas, están para saltalas e ver que é o que hai detrás, e que é o que pasa. Entón, igual que unha norma escrita e non escrita de improvisación é non lle pases un marrón ao teu compañeiro, pois Hazlo tamén de vez en está en cuando. escena, jódete, Hazlo de vez sabes? en cuando. Quero decir, escribín unha canción de amor para a miña parella, está rimada en décima, podela ler en voz alta para que poides coitala? E entón outra, maravilla. e o público Pero vai eso porque facer sabes que no, "Claro". claro. E é guai, mola, é divertido. Claro, porque ainda que fracase, o público vai Claro. empatizar con ese fracaso. Exactamente. Tío, que che din exactamente. todas as mestras, non? Para saltar unha norma, tela primeiro que conocer. Claro. Si saltas sin conocer, Este é é o o que estás facendo, roubar Este é o información e metendo o teu compañero nun, Este é o nun problema. Mm. Si los dos nos conocemos la norma, bueno, isto é picajoso e me Claro. apetece meter aquí un volado al colega, xa facemos isto, xa hai un... Vale, Unha complicidade hai, Ujú. e tamén hai un código cabareteiro que Sí. falábamos antes. claro, Que ao final que o é un público pouco... di, métele en outra, métele en outra. No, que- entonces tamén por aí. Ajá. Falando do no, que decíamos antes, que está prohibido dicir non. E unha vez evolucionas, e unha vez Ujú. profundizas e tal, e te das conta de que o no é valiosísimo Mm. se está ben empregado. Claro. Sí. Por exemplo, queres casar comigo? No. Mm. Mira, unha pregunta e Es que un una no, e placa. funciona. E de pronto aparece o conflicto, aparece a escena, aparece unha evolución. Queres casar comigo? Sí, ¡ay, genial! Pues vamos a organizar a boda e a ver si pasa algo, Claro. porque a ver en que marrón nos metemos, ¿no? En cambio, ir a favor Mm. é un exemplo que tamén poño sempre, non? Non é dicir que non, pero para min é negar moitísimo máis. Queres casar comigo? Pero si somos irmáns. Vale, vamos a tu escena. Una patada a todo, eso es Claro. Me da igual, facemos o que queiras. Hai un cacho falabades da comedia de arte, que era teatro improvisado, e bueno, na comedia de arte, para quen non coñeza, pois era
estilo de comedia que se facía en Italia no Renacemento, que non estaba escrita, pero existía o que lle chamamos un canovacho, que é como unha estrutura pois, dos lances que ian pasar durante a peza, non? Vos traballades con algo así, con estruturas? Sí, referenciando o que decíamos antes, esa estrutura é o que máis peso vai a ter na improvisación, o que pasa que, tamén o que decíamos antes, a nosa procura é que ti non vexas os osos que sustentan esa estrutura. Claro, nós traballamos con estructuras, traballamos con mecánicas, traballamos con condicións, con efectos tamén, e sí, ten que non hai un canovacho como tal, sí que tamén xogamos coas arquetipacións que pode haber, ou as estereotipacións que poida haber na sociedade actual, pois o mismo que na comedia del arte, non? Pero non temos unha estructura da escena como tal. O que decía Pedro tamén ao comezo, creo, ou por aí polo medio dixeches. Claro, nós estudamos romance, tal. Vale, cal é a estrutura do romance? Esta. Si nos toca facer unha escena desto, vamos a cumplir esta estrutura. Cal é a estrutura de tragedia? Esta. Temos que saber para, si sale... Obviamente, o que ti tamén, Pedro, sáltate vallas. A lo mejor é unha tragedia en un acto. Vale. No momento que sabes o que hai que facer, podes facer o que non hai que facer. Exacto. Falando de estruturas, pois, por exemplo, unha comedia de enredo que é un de Shakespeare, que, bueno, miro por Shakespeare, non, por Macbeth. Ibacho a decir. Mira, é que lín aquí xa Shakespeare directamente. Claro, hai unha compañía, la Tetera de la Impro, onde está Rafa Villena, precisamente, que traballan sobre Shakespeare e teñen como dous formatos. Está formato Shakespeare tráxico, formato Shakespeare cómico. E dentro do Shakespeare cómico traballan o enredo. E no enredo saben que se hai 4 personaxes ten que haber un momento no que se xunten estes dous, un momento no que se xunten estes dous, e o mellor, a estructura ten que ver ca forma e non co contido. Entón, aí é onde aparecen as estruturas xenéricas. Son 3 personaxes. E sabemos que ten que haber unha traición. Vale, pois mola que haya unha escena aquí, unha escena aquí, e unha escena aquí. Bueno, estou non facendo A, B, C, A, B, B, C, A, C. Claro, eso é interesante. A mellor na comedia del arte tamén as temáticas están nese canovacho, tamén os propios cruces de personaxes, ou as temáticas, ou a esencia de cada un dos personaxes, lo que lo mueve, etcétera, etcétera, e na improvisación non tanto, porque é o que está máis que vai ser a forma da estrutura e non o contido. Eso xa lle poremos si vamos a guisar unhas patacas ou si vamos a fretir uns pimentos. Pero a mellor na comedia del arte sí que era máis, no, vamos a facer uns pimentos. Non están feitos, pero sabemos que vamos a facer uns pimentos. E logo que a improvisación é unha disciplina moi recente. Entón todavía se está evolucionando, todavía se está investigando, se están probando cousas, e hai formatos que son máis pechados e formatos que son máis abertos. As premisas poden ser a que lle tes medo? E dende aquí, creamos unha historia. Ou pode ser, vasme dicir unha experiencia dentro da túa vida que marcara un antes e un despois e que consecuencias tivo. E a través deso, pois, unha estrutura moito máis pechada. E logo estruturas xenéricas que son estudiables, e, pois, o que sei, a viaxe heroica, o monomito de Campbell, que evoluciona Vogler como creación de guión. Eso é unha estrutura do que ten que pasar en cada escena. E se repite no 80% das películas que saen en Hollywood. Pero son películas diferentes. Pero ao final pois hai unha zona de confort, un personaxe que vive cómodo nesa zona de confort ou incómodo, pero está acostumbrado, sae desa zona de confort e ao final hai unha serie de escenas, unha tras outras, nas que tes que saber que cousas lle teñen que pasar ao personaxe no seu crecemento personal. E sabes que ese crecemento ten que ver co seu arco e que ten que pasar por un momento no que dubide do que está facendo e ten que pasar por un momento no que se dé conta de que non é perfecto, pero é válido e pode avanzar. Agora, de que vale a historia? De zombies. Vaqueros, langostinos invadindo a tierra. Totalmente. Antes dicíades que queredes pasar do bar, do ambibú, non? A salas de teatro. Eu teño unha pequena curiosidade, que, por exemplo, vos facedes unha peza dunha hora a partir dunha impro, vos imaginades algún día facendo unha peza teatral porque vos encantou tanto esa impro que queredes facelo unha peza? Non. Levar, o sea, que salise unha impro que nos molase tanto que, digamos, vamos a testificala, perdón. Exacto, sí, facer a peza como tal. Nunca digas nunca, pero non. Eu diría que non.
No, porque precisamente esa é a maxia. Claro. Esa é a maxia. E volvendo ao de antes, o negativo e o positivo de ambas da improvisación, do teatro, o uso. Se a fose a plasmar, digamos, a recoller e Sí. tal, daríalle tantas voltas. Claro. Esta é a cuestión. Sería outra cousa. Diría, é que agora podo mellorala e tal, e a de... Eso quere decir que non foi Suficiente. perfecta, vamos a decir, claro, suficiente. Mm, Vale, xa lle estou poñendo un... Claro. No, eso era eso, e se quero facer unha obra e na que trate esas temáticas con eses personaxes, volvemos ao mismo. Pode ser, perfectamente, pero vai ser outra cousa. Para min Claro. esa é a E cuestión. Pode posiblemente non inspirar. parta diso. Sí. Pode inspirar, dende logo. Claro. E de pronto hai unha suxerencia que evoluciona e dis tipo, isto foi un momentazo. Vale, e se collemos este pequeno momento e facemos isto, que pasaría? Eso sí, eso non é descartable. Pero tratar de repetir... No. Mm. Mira, e ligando Por a tua resposta da pregunta anterior, e esta nova pregunta, hai un problema moito tempo, tal, e falando de que se quere profesionalizar, que vos queredes pasar daqui a la, nós empezamos en teatros sí, empezamos en bares, agora estamos aquí nun ambigú, co ano para dentro. Hombre, claro. Claro. Sí, sí, sí. E dentro Está dun camadín. e dentro dun mes estamos nunha casa que nos contratou unha Correcto. sin datos Xa nos vamos metendo nas particulares. casas da xente. Sí, sin datos particulares, unha persoa contratounos para facer unha improvisación na súa casa, que vai facer unha festa, que vai a levar os seus amigos e amigas, e querían retomar esta cuestión ancestral, casi ancestral ou tradicional de levar teatros ás casas de tal. E pedironnos unhas Entón. cousas concretas, etcétera, e nos vamos a traballar con esas cousas concretas para crear a nosa propia estrutura para esa función e, obviamente, ser improvisado, pero co que Sí. con que esta persona nos pide, en plan, pues queremos que sexa desta temática histórica ou Claro. lo que sea, sabes? Entonces, Sí, vamos, sí. Códigos, estilos, claro, estéticas, claro. recollemos e entrenamos para logo chegar e pois levar unha bagaxe dentro desta estrutura, o que sei. Pois se fose século de ouro, vale, pois ti vas A a repasar. investigar a Lope Calderón, a non sei que, bla, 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 e vemos que cousas teñen en común e como se poden ir aplicando nunha improvisación. Hecho un melón, a idea, claro, a veces pasa eso, que estás aí na improvisación e che piden unha cousa que somos humanos e tú non tienes ni puñetera idea de lo que te está hablando. Entonces ve por dónde sales, sabes? Xa. Búscatelas. Bueno, sodes unha cha de xente, sodes 7. Faládanos un pouquiño do resto da xente que non pode estar hoxe aquí, porque, como dicíamos, vos turnades para as funcións e tal, que máis está aparte de Está de Hugo. Está Hugo, que es... Pois nada, Hugo, que é un rapaz de Nigrán, un payaso interesante. Estaría Martín, que é de Cangas, un artista de circo moi interesante. Está... que máis? Bueno, Estaba pensando, claro, non, si, adiante. Sí, Martín estudou danza e circo en Granada, nunha escola que hai ali ao Cao. Está Carlota Rosón, que xa facía improvisación antes nunha compañía que se chamaba As Bucles, e que canta e que tamén é un clown. Outra gran payasa. Sí, Indudable. sí. Das que son tan boas que non o fai aposta, sabes? Sí. De ese nivel de buena. Sí. Esa, sí. Hai veces que os clowns Sí. non Escolleute, tío. non fas, eres. Sí, tú non fas, eres. Payasos. Sí. Está Antía Costas, a Queen do Morraso, que tamén fai stand-up comedy. Moaña, Sí. gran comediante, monologuista, super experta. Sí, moi resolutiva cando nos enredamos un pouco. Eso. Di xa, esto. Estaba por aquí Vale. la puerta, chicos. Era por aquí. Carlota Mosquera, que bueno, que leva gran parte das redes sociais, son cousa súa. Ocúpase, bueno, non sei, para ti, para min, aparte de ser unha grandísima improvisadora, fai que a forma teña sentido, teña coherencia, teña consecuencia, preocúpase de que o vestiario que levemos non sexa, atopei isto, vale? Non. Ok. Sabes isto de cando intentas encender o tractor e non che vai? Porque lle falta a correa de transmisión. Pois Sí. Carlota Mosquera sería como a correa de transmisión, vamos a decir. E tamén canta genial, tamén baila, Sí, sí. o sea,
Todo terreno. Aquí Sí. Hugo tamén toca a guitarra. Eu quero adorarlle máis a Hugo. Toca a guitarra tamén. E é tan guapo. Oh, tío. Sí, bueno, supoño que sí que temos a sorte de contar cun colectivo bastante multidisciplinar. Sí. E somos cada un na nosa nai e do noso pai, somos moi distintos e iso en escena mola, esa diversidade. E xa non escena, fora de escena tamén nos vale para, Sí. para propostas de ideas e tal. Sí, que para a mí nunca se me hubiese nutrirnos. ocurrido que trae Rosón. A mí Claro. nunca se me hubiese ocurrido que trae Antía. A mí nunca se me hubiese ocurrido. E es como, Mm. guai. Sí, e Que despois despois non me mola, o mellor, o que me dices. Sí, Pero a pero mí non se me hubiera distinto. ocurrido. Exacto. Claro, exacto. claro. son 7 mundos que van entrando en coalición durante as escenas, tamén fora das escenas, pero quero decir, eu estou, pois eso, saco unha espada, digo, reto un duelo, non sei que, e aparece Rosón e empeza a limpar a espada. Eu que sei, eu que non sei, por dicir algo, e te saca, e dis ti, eu estaba noutro lugar, e agora que fago? Pois bucear na incertidumbre e disfrutalo, e ver a onde nos leva. Esa diversidade moi Qué guai. Qué guai. Divertido. Esas son as nosas compis do colectivo. Pois... Qué maravilla. ¿Te imaginas agora, que nos deixamos a alguén? Non, es tanto. Se non, o xuntamos, como sempre. Isto de xuntar ou que se poñen nos comentarios, falto eu. Claro. Vale. Vale, pois agora imos facer unhas pequenas preguntas curtas, así de pregunto e resposta. O primeiro que sabe, bueno, podedes pensar, a xente está pensando porque son preguntas que... No. Pero eles no, porque eles Pensar está fácil. sobrevalorado. Son Ai, áxiles, certo. no. Pensar está sobrevalorado. Non sei que teño con langostinos hoxe, perdón. Tes fame. Vale, pois vou empezar con Pedro por aquí. A ver, dime un referente. Pode ser xeral. Veña, Rafa Villena, que xa o nombrei. Unha obra de cabeceira. Estou lendo agora La semilla inmortal e me está resultando super interesante. Genial. Unha cita que resoara contigo e vale autocitarse. Pois agora que o dixeches así, que a verdade non te estropea unha boa historia. Un pequeno prazer, se é inconfesable, pois moito mellor tamén. Hostia, non sei. Tocar a guitarra, vou dicir, sí. Un soño ou aspiración? Crear unha escola que me sustente. Genial, pues veña. Imos, ti xa tes ventaxe porque xa escoitaches as preguntas. Claro. Así son que as mesmas. Son as mesmas, sí, pero menos dúbida para responder. Referente. Referente. Patricio. Obra de cabeceira. Walden, de Turó. Cita que resora contigo. ¿Cuánto tiempo de tu tiempo pasas pensando en el tiempo mientras el tiempo pasa? Un pequeno placer. Pensar en lo que piensa la gente que no piensa, en pensar. Y un sueño. Inspiración. Una aspiración, Mm. la roventa. O la conga, me vale. Con tal de que aspire. Moitas grazas, colectivo de Flow. Que maravilla de ratiño aquí. Sí, a Qué verdad. ben. Moitas unhas gracias boas a vos, de risas, verdad. Gracias polo convite, claro. Nada, Grazas. jolín. Sí, moi Encantada. divertido, Sí. super divertido, super ameno. Sí, sí. Bueno, genial, genial. Sí, bueno, podedes dicir agora, pois, un poquinho para a xente que está aquí con nós, as vosas redes onde vos poden atopar, todas estas cousiñas, de autopromoción. Eso, autobombo, autobombo. Sí, bueno, pois a principal ferramenta que empregamos é Instagram, colectivo do Flow, e Subterráneo Espacio Artístico, non sei se o mencionei Sí, en un momento. sí, sí. Tamén temos unha canle de Telegram para comunicarnos co público que vai vindo ás nosas funcións, e se queren meter nesa canle, pois Ah, que podemos guai. dicir, pasar arquivos ou o que sea, ou falar mismamente, como tamén crear un pouco comunidade de público de improvisadores. E sí, colectivo do Flow, en Instagram, e as nosas redes son de 4 nudos e sobre todo na Ría da Arousa. Pouco máis. Bueno, pois, a verdad foi intensa, Sí. A entrevista. Ti con que te quedas? A ver, pois eu quédome con que agora unha vez que apague esa cámara vou falar con este señor, voulle preguntar sobre esa escola. Esa! Voulle preguntar sobre esa escola, eu quédome con iso. Teño un revoltillo moi guai. interesante de cousas na cabeza agora. Sí, é verdad. Sí. Si eu quedome con que me molaría probar
pero que dame moito cague, sabes? O sea, Pois vamos falar con el, home, vamos en pero eu son a binomio. mítica que xoga os xogos de adivina a película, sabes? E digo, non, Sí, no, pero vamos a mal, si sempre vamos a todos xuntas. Bueno, isto vamos a negociar. Falamos agora. Falamos agora. Esa que adiviña a peli, pero logo non sale, non? Sí, exacto, esos son eu, sí. Bueno, pois un pouco para a xente que vos estáis oindo ou vendo, pois nada, deixadenos saber se vos tedes dúbidas para eles, que poidan contestarvos, un pouco deixaremos como sempre unha caixiña por X, antes Twitter, un pequeno chío onde falaremos un pouco deles e por aí pois tamén podedes comentarnos cousiñas. E nada, ata a próxima, Dicide Macbeth.